aplauso para este Xogadores Alevín que van a pugnar por la presencia na gran final da 10ª edición do torneo do Polvorín. O Sporting Braga que chega a este partido vestido de vermello despois de quedar líder do grupo A en o encontro de cuartos de final superar o Victoria da Coruña por 1-0. O Celta de Vigo que vai lucir a súa segunda equipación, esa equipación verde, campeóns no grupo C en o encontro de cuartos de final o Celta que superou o Xuventude de Rosso por 2-0.